E é unha honra para nós que Jesús no que ganda aí. Moitísimas gracias. Pois non vai probar calo cocido porque é vegetariano, supoño, pero esta fin de semana moitos van combater o mal tempo cun bo cocido e nos facémonos unha pregunta. Cantas potas o lume fan falla para facer un? Albalea, estás cunha auténtica experta nesta materia, verdade? Pois podemos preguntarlle a Loli, que é unha auténtica experta no cocido, cantas potas fan falta para que salga ben, para que sepa ben. Pois fan falta, bueno, bastantes, como 4 ou 5 potas. Podemos enseñar as que tes ti aquí, porque nunha ten a nabiza, noutra ten a pataca. A ver, por onde empezamos? Sí, por aquí? Mira, aquí está a pataca, Bien. aquí está a sopa, Uf, sopa de cocido que me gusta a min. A verdura? a verdura, vamos a verdura. Verdura da casa, da vosa horta, non? Sí, claro, claro, todo da horta. Tendo terra, que Mira. mellor. Mira, estas son as berzas, pero pa semana xa hai nabiza. Mira que bo chourizo. É que, home, Loli rexenta o seu mesón familiar que herdou dos seus antepasados, que ten máis de 100 anos de historia, e aquí a materia prima é a da casa, e a cociña é na de leña, ou non? A baixo lume. A baixo lume, sí, sí. Cantos porcos necesitades vos na tempada, Dios mío? Pois bastantes, entre 50 ou 70. Sí, mira, vouche pedir que enseñemos agora esta pota porque estamos rodeados nesta cociña, hai de todo. Mira para aquí, Sito, que pinta ten isto. Aquí temos, este é o repolo. Hai xente que lle gusta o repolo e hai outros que lle gustan pois máis a berza ou a nabiza. É que a mí Suelo poñer encántame dous tipos de verdura. cocido ben completo, encántame esta Claro, imaxe. Esta cociña, cantas historias gardará? Moitas. Tantos anos, a verdade que imagínome que moitas. E para poder comer e probar estas delicias que vemos aquí, entendo que habrá unhas reservas, Loli, que cuidado. Sí, hai que reservar. Sí, porque o máis normal é que chegues e que non haxa sitio, que haxa que esperar. Pero a 7 de novembro que estamos agora, é certo que xa tedes reis todo completo, reservas para reis completas? Sí. Para Reyes xa está teño todo completo. Son unhas fechas que son bastante familiares, entón a xente non quere perder o sitio e xa reserva con moita antelación. Falábamos antes do tema das matanzas, cada cantos facedes? Pois mira, cada 20 días. Empezamos en setiembre e hasta maio. Finales de maio, principios de junio. Sí. Falábamos das reservas para reis, pero que isto dura hasta xuño, non? Mais ou menos. Aquí o cocido aguanta. Aguanta, sí. Sí, xa temos reservas para febreiro. Non queren perderse o sitio. Sí. E do cocido, que é o forte, que é aquilo que non pode faltar? Pode ser o porco, o mellor? Sí, é o porco, totalmente. Sí. Estamos vendo A aquí, cachola, o lacón. Aquí varía, non? Aquí, por exemplo, o butelo non adoitades. Esta non é zona de botelo, non nos facemos. Pero, se o queren, tranmo da Fonsagrada e poñémolo. E non sabedes, compañeros, o ben que se está aquí a beiriña desta cociña de leña respirando este olor fantástico que teñen estes platos e casi imos quedar aquí con Loli que esta tarde imos merendar fino, Loli? Vale, pois moi ben, estupendo. Mirade para aí que teñen carne de todos os tipos neste mesón familiar, 100 anos de historia, toda esta historia está reflectida no seu cocido, que non pode ter mellor pinta, madre mía. Pois sí, pescado non hai, pero carne a que Pero se cocido a queira. reventar. Cocido a reventar.